Xa estou aquí, descubrindo cousas. Só que hoxe sí que ides alucinar. Xa sabedes que cada galego leva dentro o super galego. Pois ben, hoxe ides coñecer o meu super eu. Sí! Son un superaxente, responsable do escuadrón Malo Será. Sabedes que cando dicimos Malo Será nos vai mellor? Pois eu descubrín o Malo Serómetro, que mide o número de galegos que sacan o super galego que levan dentro. A enerxía positiva de Malo Será. E cando está baixa, a túa escuadrón Malo Será.